Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un día máis a tertulia, hoxe cargada de temas. Está, en primeiro lugar, a imputación da infanta Cristina. O xuiz do caso Nós cree que debe ser xulgada por delito fiscal e branqueo xunto co seu marido Iñaki Urdangarín. Persiste o xuiz José Castro e persiste tamén o fiscal anticorrupción Pedro Rac, que dixo que vai recorrer esa decisión porque cree que a infanta foi imputada por ser quen é. Hoxe tamén son noticias dimisións de Willy Meyer como eurodeputado de Esquerda Unida. Tiña un fondo de pensións vinculado a unha SICAP e a dimisión de Magdalena Álvarez como vicepresidenta do Banco Europeo de Investimentos. Resistiuse, pero ao final deixa o cargo tras a súa imputación na causa dos seres fraudulentos de Andalucía. Están tamén as novidades en relación ca operación Pokémon, isto xa en clave galega. O vindeiro luns declararán como imputados por un presunto delito de suborno o alcalde de Ferrol, José Manuel Rey, e o expresidente da Deputación de Ourense, José Luís Baltar. Hai 18 persoas chamadas a declarar, entre elas como testemunha o presidente da Deputación da Coruña, Diego Calvo. Fálase tamén hoxe de un informe de Vixilancia Aduaneira que di que o voceiro do PP no Senado, José Manuel Barreiro, recibiu cartos do grupo Vendes, un sobre con 5.000 euros, acusacións, en todo caso, que el nega tallantemente. E, ademais de todo isto, a xuíza de Lara quere investigar a contabilidade do PP, do PSOE e do BNG xusto nos meses nos que se produciron as eleccións municipais do 2011, en maio e xuño. Bueno, son cuestións das que toca falar hoxe, estas e outras, das que imos falar cos nosos convidados, o profesor da Universidade de Santiago, Xoán Bascuas, que é secretario xeral de Compromiso por Galicia. Que tal, Xoán? Hola. Benvido un día máis. Gracias. A xornalista Ana Peón. Que tal, Ana? Hola. Benvida. E o técnico de Navantia, Xavier Carro, que foi deputado do Partido Socialista. Que tal, Xavier? Benvido. Hola. Tamén. Moi ben, gracias. Bueno, pois temos moitos temas, pero se vos parece, como el habitual neste programa, empezamos falando do noso, de como están as cousas en Compostela a falta duns días para que tomen posesión das súas actas os novos concelleiros do goberno local, que vai presidir, como sabedes, Agustín Hernández. Hoxe falaba da situación da cidade o aínda alcalde, Ángel Currás, dicía que espera que o recurso que vai presentar o BNG, veremos se tamén o PSOE, contra o nomeamento de concelleiros non electos, pois espera que non retrase a volta á normalidade que é tan necesaria en Compostela, e dicía que cree que a oposición demostra falta de coherencia por anunciar ese recursos. Escoitámolo, logo comentamos. Os plazos que máis ou menos tiñamos en mente era a próxima semana a toma de posesión. Espero que isto non contribúa a manter unha situación que desde logo o que demostre a falla de coherencia tamén da oposición en asuntos como este, no? Cando hai que chegar a unha normalidade institucional, dado que hai 9 concelleiros que non están neste momento no grupo de goberno, o que urxe é axilizar todo isto e dentro sempre da legitimidade que nos ofrece a lei electoral. Bueno, pois iso di Ángel Currás, di o voceiro do BNG, Rubén Cela, que se presentan ese recurso e precisamente por coherencia e por responsabilidade. Pois o Bloque Nacionalista Galego fai isto por un elemental exercicio de coherencia e de responsabilidade, non? Escoito estes días peticións do Partido Popular de chamamentos á responsabilidade. Pois precisamente o Bloque Nacionalista Galego fai este recurso por responsabilidade ca cidade e polas normas elementais de xogo nunha democracia, non? Bueno, pois fago vos xa as preguntas a vos que tocan, non? Fai ben a oposición en presentar ese recurso contra o nomeamento de concelleiros non electos e, en todo caso, está Compostela no bo camiño para recuperar a normalidade política e a normalidade institucional que necesita a cidade? A ver, Xoán Bascuas. A pregunta de se está no camiño de volver á normalidade
é difícil que volva a normalidade a unha velocidade tan de cruceiro, porque, ao fin e ao cabo, foron 3 anos de anormalidade. Son 3 anos de anormalidade, non? De feito, o propio exalcalde xa, na súa intervención, fala de a volta á normalidade. Implica un recoñecemento de que non estiveron nunha situación de normalidade, pero non só por esta situación de excepción derivada da sentenza, senón por situacións tamén anteriores, non? E tamén sorprende que pida coherencia aos demais, cando na práctica realidade hai unha dupla coherencia que ele rompe. A primeira, a derivada do propio Partido Popular, cando o Partido Popular en principio falaba de que actuaría no Concello de Santiago cando houbera imputados, unha vez imputados falou de que actuaría cando houbera se entregara na fase de instrucción oral, e unha vez entrada en esa fase falou xa de cando houbera sentenza. E a outra coherencia que el rompe é que dimite como alcalde e queda como concelleiro. Eso é moi pouco coherente, e me parece que está moi pouca posición de poder pedirlle coherencia aos demais. Eu creo que o feito de que o BNG pois solicite ou actúe xudicialmente ao respecto da situación que vive o Concello de Compostela para clarificar a situación é pertinente. Outra cousa é que xa creo que tamén hai informes da propia Xunta Electoral Central a este respecto, e non é o primeiro concello que actúa nestas circunstancias. Consecuentemente, non sei se vai aportar, ou teño miñas dúbidas en que se vai aportar luz na dirección que o Bloque pretende, non? Con todo, evidentemente, moi legítimo e moi coherente coa posición que o BNG ten manifestado ao longo destes 3 anos. A ver, Xavier, Juana, o que queira. A ver, Xavier. Bueno, a volta á normalidade, pois, eu creo que se producirá cando despois das próximas eleccións municipais pois saiba un goberno composto por concelleiros elexidos polos cidadáns. Eso será a normalidade. Agora vamos a vivir un ano máis de anormalidade porque teremos un goberno presidido polo que iba de último na candidatura do Partido Popular, que iba cerrando a lista un pouco en plan florero, non como partícipe da política da cidade, e con un grupo de personas que nai elixeu, máis que o propio partido, o sea que non teñen a legitimidade da elección cidadá, non? Por lo tanto, a normalidade, insisto, volverá cando despois das municipales se elixa un novo goberno, non? En canto ao recurso, pois eu recoñezo que non teño claro, non? Porque, bueno, en xeral, eu non son partidario de xudicializar a vida política, porque ao final, bueno, pues, este tipo de recursos cargados o demo e poden, pois, bueno, darse circunstancias variopintas que non sei, bueno, podenlle dar a razón a un ou a outro, pero ao final tampouco en ningún caso van a arreglar esa anormalidade da que eu falo, que é justamente pois un goberno elexido polos cidadáns, non? Entonces, eu non sei se queda moito tempo. Seguramente se presenta un recurso, mellor non se resolva hasta despois das próximas municipais, e cando veña o recurso pois xa non terá xa incidencia de ningún tipo. Se fora un procedimento judicial que durara pois 15 días ou un mes, ou vamos, unha cousa rápida, pois entonces non digo, pero non teño nada claro que o recurso vaya a resolver, sin negar o dereito, por suposto, dos partidos da oposición, tanto do PSOE como do BNG, a presentalo, e se o presentan, pois, bueno, non quero decir que isto que faiga nada malo, pero eu non me parece que aporte unha solución clara, non? A ver, Ana, agora que discrepes. Sí, eu creo que o Partido Popular elexiu ao mellor para a alcaldía de Santiago, é un peso pesado do partido, un conselleiro que ten acreditada unha moi boa xestión, o número 3 do Partido Popular. Sorprende moito que durante este proceso pois os grupos da oposición pedían a Agustín Hernández, que lembremos, iba na lista as municipais, aunque iba de 25, pedían todos os días, ten que tomar posesión da súa acta de concelleiro. E cando toma posesión da acta de concelleiro, creo que todos se puxeron tan nerviosos que agora non saben que facer. Eu creo que o que ten que facer o Partido Popular é garantizar os servicios, a gobernabilidade e o mellor para o Concello de Santiago. E o que está facendo os partidos da oposición é intentar
intentar sacar rentabilidade política. E a mí sorprendeme moito, agora que acabamos de escoitar a Rubén Cela falando de que ten que presentar un recurso que decía por responsabilidade e por elemental sentido do xogo democrático. Vamos a ver, o feito de que tomen posesión concelleiros non electos nunha lista está previsto na lei, e nunha lei que teñen usado antes co Partido Popular tanto o PSOE como o BNG. É dicir, que agora, para Rubén Cela, esta lei antidemocrática, pois quero lembrarlle a Rubén Cela que o partido de que forma parte el, o BNG, utilizou esta fórmula en Ribeira, es máis, utilizou esta fórmula en Vilalba, imagino que terá que sabelo porque unha das persoas que tomou posesión en Vilalba como concelleiro non electo, apellídase Jorquera Caselas, é dicir, é irmán do seu voceiro no Parlamento, é dicir, que quero decir que a dirección do seu partido debe ter coñecemento de que o BNG ten utilizado este procedimento, o PSOE tamén o ten utilizado no Concello de Ames, entón que non é a fórmula máis desexable, evidentemente, o mellor é unha lista elexida, pero cando se plantexa un problema, os políticos teñen que buscar solucións. Esta é unha solución prevista na lei, unha lei democrática, aprobada nas Cortes Xerais, e lembro que teñen aplicado eles cando lles interesaba. Cando aplica o PP, entón é reprobable e antidemocrático. Unha cousa máis, cando se fala da gobernabilidade, eu creo que durante estes anos no Concello de Santiago non houve ningún problema de gobernabilidade. Santiago é unha cidade limpia, unha cidade segura, funcionan os servicios públicos, apróbanse os presupostos, porque claro, cando comparas con outras cidades galegas, eu quero lembrar o caso da cidade de Lugo, neste momento, gobernada polo PSOE en minoría, onde leva máis de 2 semanas unha folga de basuras, onde se acumulan toneladas de basuras nas rúas, onde, lembremos que a recollida de lixo é unha competencia municipal, aínda que sexa nunha contrata, e o Concello non está facendo nada. Hai un problema xa de saúde pública no Concello de Lugo. No Concello de Ourense non se consiguen aprobar os presupostos. No Concello de Lugo, dificultades para aprobar os presupostos. No Concello de Vigo, teñen que contar co PP para aprobar os presupostos. É dicir, que agora se produxo unha situación que non era máis desexable, evidentemente, pero o que hai que mirar é para o futuro, vamos a buscar aos mellores, ao mellor equipo, e vamos a seguir traballando para que Santiago siga sendo esa ciudad agradable para vivir, como saben todos os composteláns. A ver, retrucade, que estades desexando xa entrar. Eu alégrome de que o PP teña esta vontade de facer o mellor para Compostela, e dou o meu voto de confianza aí para si efectivamente... Os 100 días de cortesía, os 100 días de cortesía, todo, bueno, xa se damos 100 días, xa casi veñen as eleccións, pero bueno, vamos a darlos igual, non? Ahora, si Agustín Fernández Hernández é o mellor para Santiago, como non puxeste desde primeiro? E puxeste de último. Porque fixo unha labor moi importante de conselleiro nestes anos, fixo unha labor moi importante, e que había que elegir, houve que renunciar como conselleiro. Tan bon non sería cando iba de último, non? Pero bueno, en calquera caso, ahora está e son, etcétera. En canto a garantizar os servicios, pois home, eu remítome pois a miña experiencia como veciño desta cidade. Pois hai cantidad de cousas que están paradas porque non hai que nas firme ni que nas saque adiante. Cousas tan absurdas como non poder facer concertos na calle o Día Internacional da Música porque non había un concelleiro que firmara o permiso e tuveron que facerse determinadas actividades dentro. Bueno, non quero poñer exemplos máis concretos, pero a cidade está en unha situación moi delicada, non? Por eso dixen antes que ojalá pues, se poña por parte do PP dunha vez todo o empeño en que as cousas empecen a funcionar e se garanticen os servicios, que é o máis importante. E despois, en canto de utilizar o dos nomeamentos de xente non... Bueno, vamos a ver, hai unha diferencia. Todos os casos que citache son casos de concelleiros que estaban na oposición. E non é o mesmo que un grupo político que ten pois, en Ames minoría ou en Villalba está en minoría e que se quede sin xente e poñe unha persona que para ir aos plenos pouco menos que tomar nota e deixar ali constancia da posición do partido frente a un goberno que está gobernando, non? É distinto. Reconóceme que a situación de Santiago é única, o sea que un grupo que está gobernando con maioría absoluta, que con 13 concelleiros de 25 en 3 anos dunha legislatura se quede solo con 2 persoas desas 25,
pois, vamos, reconóceme que é cando menos, vamos, peculiar, non? Ahora, dito isto, tampouco... Moi breve. Dito isto, tampouco quero darlle máis voltas e que veña San Agustín e poña paz, non? A ver, Xoán. A ver, no tocante do recurso, creo que hai algunhas cousas que non son xulgables polo procedimento ordinario, polo menos, explícome. Este artigo, o artigo 192 da Lei Electoral, que permite ao Partido Popular nomear concelleiros unha vez esgotada a lista, tiña unha previsión, un espírito legislativo moi distinto ao que nos leva a este punto, que era previsto para a situación do País Vasco, para a situación da Navarra, no momento en que se esgotaban as candidaturas habitualmente do PP e do PSOE. Por unha situación moi concreta. E aquí estáse facendo unha sorte de fraude de lei Por a ese amenazas respecto. terroristas. Dimitían por amenazas terroristas. Correcto, sí. Por menos en ese contexto era, non? Ben, a cuestión é que isto é un contexto tremendamente distinto e, polo tanto, para min, persoalmente, xa non digo legalmente, persoalmente hai unha fraude de lei. Estás utilizando unha lei, un artigo dunha lei que tiña unha previsión determinada e que non se está facendo nese sentido, sino que se está aproveitando dela para intentar regularizar unha situación que tivo ocasión de poder regularizar pedíndolle ao presidente da Xunta ao Consello de Ministros que disolvera a corporación e que foran unhas eleccións. Iso é o que tiña que ter feito, e podía ter feito. O que fixo é aguantar hasta o último ano no que non se poden convocar as eleccións xa para forzar a máquina e chegar a utilizar este procedimento, non? Logo, por outra banda, decir que o BNG con este recurso xudicializa a vida política en Compostela, home, que na xudicializa máis ben é o Partido Popular, pero por activa, non por pasiva, non sei por que quen condena, sino que máis ben é todo o contrario. E ademais, a evidencia de todo isto de que é un momento pernicioso para a vida democrática foi unha frase que literalmente se explicou aquí, que se dixo aquí, e é unha boa decisión do PP nomear alcalde a Agustín. O alcalde sabemos que o nomea o pleno, e o fai en virtude dunhas circunstancias electorales determinadas, pero esta é a cuestión final, e é que o Partido Popular colle e a dedo digitalmente nomea a ese alcalde. Ni siquiera hubo un procedimento participado dentro do propio partido, sino digitalmente. Isto é, un procedimento digital dentro de outro procedimento digital. Dende logo, isto é tremendamente pernicioso, pon en tela de xuízo a vida democrática que ten a cidade de Santiago e, consecuentemente, para min, a normalidade política só é recuperable nunhas eleccións que haberá dentro do 24 de maio vindeiro. Gañas o PP e teña ventaxa suficiente para formar goberno ou non. Eu creo que, ademais, unha vez dito isto, que o Partido Popular teña, ademais, aínda por riba, a vontade de dar leccións ao respecto de como debe ser eleito ese candidato alcalde no futuro, nunha lista de ser o máis votado, etc. Bueno, me parece que é tremendamente irrisorio. E, por último, sobre a gobernabilidade que hai na cidade de Compostela, xa falou o comité de empresa, que é xente que traballa no propio concello, e dixo que isto non funciona. Ninguén quería asinar xa antes nada. E agora, pois non sei se recuperará a confianza dentro do grupo de goberno para que alguén asine nada. Pois eu son de Santiago, vivo en Santiago, non vexo que haxa problemas nos servicios públicos, non vexo que haxa problemas no tráfico, non vexo que se acumulen toneladas de lixo como ocurre na cidade de Lugo, é unha cidade que ten presupostos. Unha cousa, quero lembrar, Agustín Hernández iba na lista presentada ao Concello de Santiago. En un determinado momento, Agustín, que é conselleiro, pois pensa mirou no fijo do partido e a mellor solución é poñer ao frente do Concello de Santiago con un equipo técnico profesional moi bon, e así o demostrará. Eu creo que as reaccións da oposición demostran o nerviosismo, non, ante este novo equipo, e que se poña a traballar, que é o que ten que facer. Ese equipo vai estar Currás, verdade, que é un profesional demostrado na materia. Currás dixo que vai estar transitoriamente durante este proceso de transición. Veremos o que fai Currás, porque a súa decisión respecto, insisto, o procedimento de que tomen posesión concelleiros non electos está previsto na lei. Aquí escoito que si no caso de Ames, que eran concelleiros da oposición, pois eu penso que os concelleiros da oposición teñen as mesmas responsabilidades que teñen, por exemplo, poño o caso e falo de Lugo, creo que Jaime Castiñeiras, o portavoz do PP no Concello de Lugo, fai unha labor moi importante con sentido da responsabilidade, porque onte mesmo chegou a un acordo co alcalde de Lugo para aprobar investimentos por 8 millóns de euros. Por que? Porque é bon para a cidade. Esa é unha posición que traba
traballar que é constructiva. E aquí temos unha oposición que en vez de poñerse a traballar e decir, bueno, pois todos unidos para tirar para adiante, pois non. Como que non? Como que non? O que vai ser alcalde ainda non é. Pero quero un detalle, o alcalde, o futuro alcalde chamou xa os voceiros do PSOE e do BNG para poñerse a súa disposición. E a min gustaríame que se puxesen a traballar pola cidade, que dixesen moi ben, pois ahora vai ser culpa dos demais, o sea, como está Santiago, que está feito un desastre. Home, claro que hai que ter. Pero vamos a ver, a ti parece que o feito de que non presentaran durante todos estes 3 anos os grupos da oposición a moción de censura non é xa un feito de responsabilidade? E de respeto a un resultado electoral onde o Partido... Pero non tiña maioría absoluta. Xa sei, onde o Partido Popular tiña maioría absoluta. Que sería un brindis ao sol porque non teñen maioría absoluta. Quero lembrar, e matizo, cada un ten que asumir a súa responsabilidade. O Partido Popular é o culpable de que teñamos 3 alcaldes en 3 anos. De carácter legal, o que estaba apuntando Ana. Sí, pero moi breve. Vamos a ver, no que atinxe as sustitucións que se dan no Concello nun grupo de goberno é que os concellos non electos non poden facer parte da Xunta de Goberno. Cos da oposición da igual, porque non fan parte nunca da Xunta de Goberno, por lo tanto non podes poñer no mesmo terreo a responsabilidade dunha forza política de goberno que unha que non está. Non é un simple proceso de institución e na outra, aínda que se produza esa institución, non todo o mundo pode entrar na Xunta de Goberno. Agustín Hernández pode entrar na Xunta de Goberno, pero o que non pode facelo é as persoas que non están eleitas nesa lista, non poden entrar na Xunta de Goberno, por exemplo. Pois eu creo que xa remato que neste momento tan complicado que os cidadáns están pasando tan mal, todos os concelleiros de goberno e oposición en todos os concellos teñen que arrimar o ombro e todos os partidos políticos de goberno e oposición teñen que intentar buscar consensos e así o din os cidadáns. Saiu un X este fin de semana... Rosendo Ourense está arrimando o ombro bastante de unha forma moi importante. Sí, por exemplo. Eu puxen o exemplo de Jaime Castiñeiras o que votou onte. Poderíamos seguir porque son de Lugo, gústame facer porque ademais de Compostela poderíamos efectivamente, como estades facendo, falar de outros concellos que tamén teñen situacións complicadas, pero temos que facer pequeniña pausa, a volta seguimos falando de Compostela e de como está a cousa na operación Pokémon. Hai novidades, algunha parece que gorda, así que comentámoslo a volta.